Ola, eu son Paula e isto é As Cousas de Pau, un vídeo podcast de tecido en galego. Neste vídeo non che vou ensinar a calcetar. Aquí veño simplemente a esbardallar do que me gusta, veño a presumir do que teño feito, a ensinarvos o que estou facendo e a reflexionar sobre o que podo facer no futuro neste mundo cheo de fíos e las. Normalmente, contovos o que fixen o mes anterior e normalmente subo nos primeiros 10 días do seguinte mes. Este vídeo, en vez de salir iso nos primeiros 10 días de abril contándovos o que fixen en marzo, pois sale o 15 de abril, pois porque fixen unha viaxe e decidín estender un pouquiño o tempo para poder ensinarvos o que trouxen nesa viaxe. E como tamén é un pouco máis tarde do que adoito gravar, moitas das cousas que fixen durante o mes de marzo non as teño porque as entreguei xa. Vou vos ensinar o que sí que teño. Entón empezamos cos rematados. Teño estes calcetíns que fixen con Drops Fiesta, que é un pouquiño, non é fingering, senón que é un pouquiño máis ancha, se vedes que é un puntiño máis ancho. En vez de estar feitas con 2,50 ou 2,25, que é o que normalmente uso eu para calcetíns, está feito con 3,50 milímetros. E os 50 gramos deronme para facer un 36 para min, que é o que calzo, e baixiños. E aínda non os provei, pero teñen pinta de ser super quentiños. A ver, o que queda de primavera fai fresquiño como para andalos por casa con eles. Eu espero que sí. Vale, outra cousa que fixen, espero estar poñendo fotos nalgúna parte sobre isto. O tubo de calcetíns que fixen con Crazy Socks de Rosas Craft, fixenlle as punteiras, os elásticos e os talóns e xa o entreguei, miña nai gustoulle moito. Dixeme que agora quería uns que foran en tonos azuis, que tiña uns azuis que se lle estropearon e creo que xa os remendara. Bueno, non sei. O tema que queren uns en tonos azuis. Entón, pois aí, o seguinte. En tonos grises e azuis fixenlle a meu pai uns con unha La Opal, que non teño os calcetíns, espero de novo tervolo posto por aí, e tiña a etiqueta por aquí para ensinárvola, porque me gustan moito as etiquetas de Opal. Ui, onde as puxen? Claro, que teño aquí tanta cousa para ensinarvos. Bueno, ando ben con ela agora. Bueno, da igual. O que me gusta das etiquetas de Opal é que pola cinta interior ten un metro. No, aquí é fácil. Pois debeume caer traendo-a pa aquí. Bueno, non pasa nada. Eso, pola parte de dentro ten os centímetros marcados, o que é moi xeitoso cando non queres ir cargando cunha cinta ou cunha regla de calcetíns. Para iso, pois é moi cómodo. Porque xa a propia etiqueta da la tenche esa función. Vale, tampouco os teño, tamén eran para meu pai e entregueillos. E outra cousa que tampouco teño, en serio, porque os entreguei tamén, son os Branch Socks de Conchi Cruz, que tamén fixen para meu pai e que me gustan un montón. É o que o lado do revés, o punto revés, sen punto xersei, o punto xersei do revés queda polo exterior, mentras que o punto xersei do dereito queda polo interior do pé. Entón, o pé está en contacto cun punto completamente liso. É o que lle chaman calcetíns de princesa, que, bueno, non me vou meter en denominacións e que me parecen, pero sí, son por dentro moi suaviños e a verdade gustanme moito ese patrón. Penso que está ben explicado e xa creo que son os cuartos que fago. Fixen uns con mondín que desapareceron, non sei que fixen con eles, desapareceron. Fixen outros empregando, creo que unha regia, que os fixen de caña baixa. Despois fixen uns terceiros que os volvían facer baixos, e ora estes que o fixen de tal como
como marca o patrón, porque o patrón ten como dúas seccións de caña, e eu eso nos baixos só fixen a primeira sección, e nos altos pois fixen o patrón como manda, que é a caña alta. Vale, eso respecto a calcetins feitos e entregados, que hai fotos. Outra cousa que fixen durante o mes pasado foi este pano salvia que está feito con drops alpaca, e gastei 25 gramos nesto, é que é unha preciosidade. É o pañuelo Sarsha de Natalia Horians. Como se pronuncia ese apellido? Pues de Natalia de Fainoti. Para que ahora acabo de quedarme rayado se Horians o da igual. Iso, drops alpaca, super sinxeliño, super rápido facer, para aproveitar 25 gramos que teñades de fingering, e incluso para facer con restos, porque isto quedaría super gracioso cas follas en cor de contraste, e queda moi bonito. Isto levei na Bruxelas, foi o que levei para o pescozo. Acabo de ver a etiqueta de Opal, que é o mochan, e agora ao poñer isto acabo de vela, para que a recollo. Aquí está, pues que é un mochan. O que vos dicía, que ten marcados os centímetros aí, se ven. E incluso ten unha receta de calcetín, pero evidentemente tena en alemán, que está aí. Pero tes desde 25 centímetros. Tes 25 centímetros aí dentro. Sí, está en alemán. Continuaba eu falando do salvia antes de que me interrumpira a miña... me interrumpira eu a min mesma. E que foi o que levei a Bruxelas, porque foi onde fixen o viaxe, a Bruxelas. E recibín felicitación por parte de compañeras de traballo do amigo co que me hospedei. E é que a verdade que é super bonito, sinxeliño, é lixeiro, a alpaca é moi quentiña, entón pois parece que non, pero abriga bastante, e o detalle das folliñas fai que isto non se desfaga tan facilmente e que aguante moi ben no sitio. É que é moi bonito. Isto lo veía así alguna vez, pero o detalle de as folliñas aí, que bonito. E iso, recomendo moitísimo, non é un patrón difícil, non é un patrón caro, está moi ben explicado, e nada, o único hai que faise en plano todo, excepto as folliñas que se fan en Magic Loop. Super fácil. Vale, outra cousa... Xa está, son as cousas que teño feitas. Podemos considerar que o que levei na viaxe, que foi o tubo de calcetins, aquí hai 50 gramos, e no avión de volta quedeime aquí. Despois xa apagaron a luz dos cinturóns e xa se empezou a levantar a xente, e mira, vou guardar todo porque estou no asiento do medio e voulles estorbar. E nada, quedábame 2 voltas do verde e a última do azul. E agora, pois nada, isto pois xa podo dalo como por rematado, porque era o que levei para ese viaxe, pero xa sabedes que lle falta cortar, facer elásticos punteiras e decidir para quen son e poñerlle os talóns. Así que é un proxecto rematado? Non, é un proxecto en progreso. Está rematado o meu obxectivo, pero non o proxecto en sí. Aí está. Así que isto é unha cousa intermedia entre rematado e progreso. Vale. En progreso, pois a terra manta, que vou moi ben, non a vou ensinar aquí porque, madre mía, cada vez faise máis complicado, pero tiña que ter a finais de marzo aquí, e xa estou aquí arriba. Abril
estamos a mediados de abril, estamos a 15 de abril, e non me quedan tantas... O sea, estamos a mediados de abril. 1, 2, 3, 4, 5. Con 5 cadrados xa teño o obxectivo, o punto obxectivo de abril. Pero, evidentemente, vou facer máis, porque así vou adiantando. Xa dicimos que as mantas en verán son unha tortura, entón todo o que poida, se podo chegar ao obxectivo de maio xa en abril, xa sería a releche, porque iría un mes adiantada e podería tomarme o mes de xullo ou de agosto de relax. Entón, ir un mes adiantada vai ser o meu obxectivo para xuño, que seguramente o logre porque veñen as oposicións e a min o estrés fai que se me saian as ganas de facer punto dereito polos poros. Aquí se demostra neste tubo de calcetins. Vale, que máis teño de calcetins? Que se me foi aquí, que non recordo o nome ahora mismo. Oribus Socks, que co que me sobrou do tubo de calcetins de Crazy Socks de Rosas Craft, estou fixen dúas boliñas para facer os dous ao mesmo tempo, porque facer calcetins de varias cores e sacar do vello de dentro de fora é unha locura, non o fagades nunca. Entón, pois teño un que sí que saco de dentro de fora, que é o gris, e este que teño dúas boldiñas. Bueno, xa se me está enredando todo. É moi bonito, simplemente se fan con puntos, con trenzas de 2 puntos, que intercambias puntiños, e deslizando puntos. O sea, nunha volta traballas co gris e deslizas os morados que fan os cadrados, bueno, os morados, os da cor de Crazy Socks, que sexa, que pasa de laranxa a morado a verde, e cruzas os grises, e despois no cambias de cor, e co de Crazy Socks cruzas os de Crazy Socks e deslizas os grises para que continúen as liñas. É sinxelo, o sea, é un pouco lioso, pero eu, agora que xa estou ca segunda repetición, é que case é moi intuitivo. Unha vez que tes feita a primeira repetición, xa non che fai falta mirar o patrón, porque lendo o que tes abaixo xa sabes o que tes que facer. Entón, nada, empezanse pola caña, fixen aí o elástico 2x2, que é o que me gusta, e aparte creo que era o que mandaba o patrón, que era 2x2, e despois xa pasa o debuxo, que non sei se se aprecia. Ai, creo que está un pouco sucia a lente e non vai, que fai as trenciñas, é que creo que no gris apreciase máis que na da cor neste ángulo. Se dou feito unha foto, ai, no, aquí creo que se aprecia ben, que fai eso, cada un os seus rombiños. Son rombos dunha e da outra cor apoiados un outro. É verdad, queda moi bonito. É un pouco de pensar ao principio, pero agora xa vos digo que como simplemente teño que ler o que hai abaixo, resúltame bastante cómodo. Vale, outra cousa que teño empezada é con Drops Flora en gris medio e no azul montei un pescozo basado nos sergadelos, ui, que se me enganchan aquí cousas, basado nos sergadelos, pero de double knitting. Double knitting é que en vez de facer dúas pezas do dereito e coselas xuntas, pois estás traballando os dous dereitos ao mesmo tempo. E aparte en espello, porque o que fago en azul por un lado, fago en gris por outro. Entón, é unha forma de color work, de traballar tecido moito máis que non se vai enrolar sobre si mesmo. O punto dereito final tendese a enrolar sobre si mesmo, pero aquí, ao haber dúas capas, xa vedes que non fai ese enrollo para arriba.
E nada, a miña intención, non podo poñer porque isto, as agullas son moi cortas, é que sexa un pescozo bastante largo. Faltalle este cachiño aquí arriba, un chisquiño máis, así. Vai medir uns 40 centímetros, se non calculei mal, collemos, que se non calculei mal, tiña que medir uns 40 centímetros. E ahora mismo estou sobre... Se estiro un pouco porque isto está encollido. Estou sobre 22, por aí. Entón vai medir sobre 34, 35. Sí, 35 chegalle ben. E despois, esta vai ser a novedade. Voulle... A parte de abaixo, que vai ser así, vai ser unha parte completamente lisa, voulle deixar un par de ocos para pasar un icor e poder pechalo, e que poida ser un gorro. Agora mesmo xa ten un tamaño de gorro bastante bo, pero a miña idea é que poder facer así. E entón, agora mesmo non cubre ben a cabeza, entón por eso necesito que teña outro tantiño máis para arriba, e sobre todo porque ao pasar o icor vai quedar un pouquiño enrolladito. Entón o icor non quero que quede na punta de todo, senón un pouquiño no medio. Bueno, isto son cosas que vou deseñando polo camiño e eu creo que vai quedar moi ben. Isto xa o dixen, é Drops Flora, que é o mesmo co que fixen o xersei, a cosa que o xersei fixeno en crema e azul, e isto é un gris medio que desfixen de algo porque isto está feito ao ovillo de novo e aproveitado. O azul porque como non gastei ningún para o xersei, pois quedaba aí bastante. Eu creo que pode quedar moi curioso, moi bonito, e o feito de que sexa reversible pois dache dúas opcións. Había moito tempo que non facía double knitting. Intentaro facer cunha bufanda, cosa que daquela as agullas pequeniñas dábame respeto, entón era unha bufanda con 4 milímetros. A double knitting son dúas capas de tecido moi gordo, entón eso era impoñible. Cheguei a facer un gráfico, pero non era unha cousa... Iba a ser demasiado. Cheguei a facer uns 40 centímetros e desfíxeno, porque eso era impoñible. Non fai tanto frío como para poñer unha bufanda de dúas capas de tecido que o dar a volta ao pescozo ainda va a ser 4, 6 iba a ser demasiado. Entón con fingering as dúas capas creo que é moito máis poñible que o que estaba usando eu, que debía ser un DK ou incluso un Agoste a dúas capas. Eso era unha loucura de bufanda. Vale, e con isto xa os remataos, que ensinei vos dúas cousas porque xa os en proceso. E agora en futuro, pois nin idea, calcetíns é o que vexo no meu futuro, porque é o que me relaxa, seguramente completamente lisos como tubo de calcetíns, porque ter en movimento as mans axúdame a despexar a cabeza. Pero, evidentemente, trouxen cousas de Bélxica. Así que pasamos a un novo apartado, que é o apartado de outros. E que trouxen de Bélxica? Lana belga? No. No, porque non atopei lana belga. O venres, estuven desde xoves hasta o luns. O venres, o meu amigo, co que me hospedei, tiña que ir traballar pola mañán, entón, pois, eu dediqueime a pola mañán ir de tendas de lana. E non estuvo nada mal. Collín o metro, Bruxelas está dividido en varias comunas, e eu quedábame na zona de Ixelles, e estuve facendo un pouco de investigación previaxe para saber onde había lanas de tendas de la xeitosiñas, e atopei unha que estaba bastante longe, pero moi ben situada respecto ao metro. Entón collín a liña 1
dirección Estoquel, e parei na última parada, que é Estoquel. Estoquel, da igual, pronunciación cero, o francés nada. E estaba, eso, a 2-3 minutiños andando. Era, acabo de me ocurrir. Vou gravar a pantalla, e así podemos ensinar en Google. Para vos foron uns segundos, para min foron un par de minutos intentando cadrar, o sea, poder verme a min nunha pantalla tan pequena e poder ver a pantalla. Vale, ensino vos. A primeira tenda que fun, que vos comentei, foi a que estaba máis lonxe de min, fun no metro hasta a última parada e estaba, eso, a 2 minutiños andando do metro. A parada do metro era Estoquel, chegaba o metro hasta ali, e a tenda chamase Sipagnit. Comentarvos, é unha tenda que ten tamén cafetería, ten un sitio pequeniño para tomar algo, e vou vos ensinar as fotos. Ten eso, unha barriña, e ten uns sofás. As fotos que vexo que teñen en Google son de hai 3 anos, e agora está un poquinho máis cambiado, pero si teño unha variedade de lana moi boa. Agora, mira, está xusto, esta parede agora mesmo está todo con lana española e portuguesa. Incluso na parede da dereita que aí está en gris, agora ten unha estantería. Pois eso, teñen de Wool Dreamers, teñen os Manchelopis, teñen de Rerun Natura, de Wool Dreamers tamén teñen de Esa de la Barrera, La Rinconada, creo que algunha máis, Mondín de Rosa Pomar, Trellis, Life in the Long Grass, e agora mesmo pois xa non sei, eso de Rerun Natura tiñan todas, e ali o que merquei foi La Francesa, Fonti, vamos a volver aí, merquei Fonti, que é La Francesa, e merquei a variedade, a calidade de bambú, que e merquei 3, que a idea de facer algunha camisetiña de verán. Eu creo que pode quedar moi bonito. Pois entón, eso, en proxectos futuros teño usar a Fonti que merquei en Sipagnit para facer unha camiseta. Estuve falando ca rapaza en inglés, evidentemente porque o francés nada, e claro, a min apetecíame levar algo belga, pero o que me comentou foi que case todas as marcas belgas foron absorbidas por marcas francesas, e aínda que operen con nomes parecidos, pois xa non son belgas. Que hai algunha tintoreira, pero que é unha cousa moi puntual e que venden por Etsy. Que entendas, non, pois entón quedeime ca ganas de coller algo belga. O que sí que collín, entón, eso, primeiro, La Francesa, e collín esta Sour Ball, que é la alemá. Entón, pois, na miña primeira tenda que comprei foi la alemán e la francesa. Esta é unha Sour Ball de Chapel e nada, pois seguramente faga algún pescozo de Andrea Mauri que utiliza este tipo de lá, porque me apetece moito probar. Pareceme super curioso a forma de color desta lá. E despois foi unha segunda tenda que vin por Instagram que iba a pechar e que iban ter descontos e todo eso, entón dábame así un poquinho de pena. E ao final non merquei nada. A variedade de lá que lles quedaba era pouca, tiñan sobre todo telas, entón pois decidín pois non comprar nada. Vale. E despois fun a... xa me dirixín outra vez no metro cara a onde quedara a comer co compañeiro, e porque ali tiña tamén localizada un par de tendas. A unha xa non me acheguei porque dixen, pa que? Xa non me daba por horario, porque non sei porque o venres só abría pola mañán, e eu xa eran as 12 e non me iba a dar tempo a facer todo o que quería. Entón, pois fun a unha terceira tenda, non fun a ninguna máis, fun a 3 e comprei en 2. E nesa terceira tenda únicamente comentarvos unha cousiña, vou volo ensinar. Que se a buscades, como Mercerie La Tulipe, vai vos salir esta foto.
Esta foto era onde estaba situada antes, porque agora xuntouse con unha tenda de... O sea, había unha tenda de máquinas de coser en material de costura e esta tenda de las, e agora comparten o mesmo espazo. Entón, este era o local de antes, e agora, se o buscades en Google, vai vos salir Bernina Center Brussels, que velo por fora e de verdad non dá para nada sensación de terla, porque solo se ven máquinas de coser, pero digo vos de verdad que eso era a tenda antiga, as calidades que tiñan, e se seguides nas fotos das anteriores, acabades vendo fotos do local que ocupan agora, no que un lateral é completamente fío de costura, tela, máquinas de coser, recambios de máquina de coser, e a outra parede lateral é todo lá. Teñen Katia, tiñan Lang, tiñan... xa non sei, e eu collín... Vamos pasar a outra cámara. Collín esta Rico Design Socks Cotton Stretch, que me comentou o rapaz, que me empezou a falar en francés en mira, francés non, por favor. El, bueno, pero sabes dicir oui e bonjour. Eu, eso sí, porque aparte saludei dicindo bonjour. Pero eso, comentoume que é unha calidad nova, que é con algodón, que ten un 40% algodón, un 40% lá, un 13% de poliamida e un 7% de poliéster. E é... a verdad, pinta moi ben. E ten así uns tonos violetiñas... Espera, que creo que non me vai enfocar ben por culpa de estar aí no medio. Eso, tonos violetas, azuis, bueno, máis que violetas, uns lilas moi clariños, lavanda e gris, que tamén penso que vai quedar moi ben. E xa, isto foi o que merquei en Bélxica. La francesa, la alemá e Rico, que é de Países Baixos, pois entón, neerlandesa. Rico Designs, bueno, non é de Países Baixos, é alemá tamén. Moi ben. Pois na, alemá e francesa en... non sei por que tiña na cabeza que era de Países Baixos. Non sei. E nada. E iso foi o que merquei para min de recordo. Tamén merquei, que vou na poñer agora xa, esta postal en Gant, que me pareceu super bonita. E vou na poñer xa, que estamos. Vimos a poñer. Non acabo de estar contenta ca posición. Seguramente, cando grave o próximo capítulo, estea nun sitio diferente. Bueno, simplemente para rematar o capítulo, moitas gracias por chegar hasta aquí. Comentar que me encantou esta viaxe, que me gustou moito ver que o meu amigo o está pasando ben ali, que tamén está traballando, pero que tamén ten un grupo de persoas alrededor que o acompañan e o apoian. E iso, pois, sempre é bonito ver que outras persoas aprecian o que ti tamén ves, que é unha persoa maravillosa. E, sobre todo, que eu comín moi ben, non tanta comida belga, senón, pois, libanesa, mexicana, algo de xaponesa, e, bueno, pero sí que se beberon cervexas, sí que se tomaron spritz, tamén se comeron frits, entón, pois, houve un pouco de todo. Ao final, Bruxelas é unha cidade super diversa, multicultural, que axuda a que poidas probar cousas diferentes. Entón, iso. Recoméndovos moito as dúas tendas ás que fun, moi majos as persoas que as atenden, e unha variedade bastante amplia. La belga non, pero se queredes francesa e alemá, a que queirades. Bueno, pois hasta aquí o capítulo de hoxe, vémonos no próximo.